Teatro ao aire libre para dignificar o noso campo. Volve o roteiro teatral de Son de Aldea que escenifica en entornos reais na aldea de Alba, en Palas de Rei, as tradicións, costumes e actividades do rural dos anos 50 e 60. Hola, que bonito. Vayas arrimando todo por aquí. 90 persoas, boa parte delas veciños da zona maiores de 60 anos, recuperarán as escenas típicas daquel entón en 8 escenarios simultáneos nos que o público tamén serán os protagonistas. E que non é un museo, senón que isto é un regreso ao pasado e, sobre todo, onde o máis importante, onde a xente vai poder tocar, vai poder interaccionar. O éxito da primeira edición levou a organización a estender a 2 os días de festa cun amplísimo programa de actividades no que haberá música tradicional, artesanía e produtos agroalimentarios. Cabe destacar tamén a xornada de debate con expertos dinamizadores do medio rural. Son tres conferencias moi interesantes e que nos poden facer unha reflexión sobre posibilidades que pode haber no rural, en particular na comarca da Ulloa. Lembren, o próximo 7 e 8 de setembro os que se acheguen á parroquia de Alba terán a ocasión de viaxar no tempo para sentir de preto a maxia da nosa cultura rural. As entradas están á venda na web de Son de Aldea. Haces lo que quieras, pero lo que no puedes es hablar, ¿vale? No.